Comezamos hoxe outra charla de Esbardallando. Esta vez a temática vai ser rol de investigación. Temos hoxe connosco a Nit, unha a ama do calabozo de Galicia Rolera, que xa estivera aquí anteriormente. Benvida outra vez, Nit. Grazas, Zupe. A verdade é que mola un montón facer o teu propio servidor porque podes pôr o alcume que queiras Sí, e queda guai. sí, pois nada, aquí outra vez víctima das nosas charlas, hoxe a esbardallar sobre este xénero que eu sei que a ti gustache, a min tamén, así que agardo que o pasemos ben. E grazas por vir, por suposto. Nada, Em, un placer. bueno, teño que recuperar cal foi a pregunta da entrevista anterior. Pero a miña primeira pregunta sería: cal foi ou cal lembras como a túa primeira partida de investigación xogando ou dirixindo? Non sei cal fora o teu rol nesa ocasión. Pois seguramente fose dirixindo. Ah, mira, pasaches Seguramente. forte aí. Sí, de investigación. Sí, sí, de investigación, Porque, de investigación. claro, eu xoguei con Jess, feiticeira escura, pero claro, dirixía nos Dungeons and Dragons, seguramente houvese algunha mini-quest que houvese que investigar algo, pero non a partida de investigación. Entón, Mm. pois, bueno, hai esta cousa. Penso que sí. E de que era? Penso que sí. Supoño que de Black Sat, Black Sun, ¿no? porque sí, o primeiro sistema así que collín que era directamente investigación era Black Sat. Mm, Curiosamente, creo que a primeira vez que eu dirixín non foi Black Sad, foi a típica esta de A Casa Corbett de Tulu. Sí, Em, Creo que a segunda que dirixín foi contigo, tamén Tulu, de feito, que tamén era de investigación, aquella que chamábase Kalima. sí, é verdade, é verdade. Pero a primeira que xoguei foi Black Sad, que dirixiches ti. Unha destas, como era? Era a precuela de Ai, outra... sí, quen di años e Cora Smith. Sí, sí, sí. Sí, é verdade. Estivo moi ben. Foi en 3 capítulos. E a verdade é que foi a miña introdución a Blacksad e non teño ninguna queixa. Estivo moi Pois ben. ese cumplido que me levo. Sí, sí. Pois nada, contanos. Ti, bueno, como directora xa escritora de aventuras de rol de investigación, se colleras alguén como a min, por exemplo, que eu dirixin partidas de investigación, pero sempre escritas por alguén. Pero, bueno, pois porque non me termino de lanzar a escribir a miña, que recomendarías, que puntos dirías a alguén para empezar a preparar a súa propia partida de investigación? O primeiro punto, penso que despois desa eu dirixir bastante tempo, escoitar a diferentes persoas falando de investigación, é que se plantese se realmente quere facer unha partida de investigación ou de exploración. Ah, E por que digo isto? Porque moitas veces a investigación ten unha parte de deducción ujú. pola mesa. Soe pasar que as aventuras que se escriben é máis sinxelo que sean como explorar un escenario, Sí, ir recollendo as pistas e que as propias pistas xa sen ter que deducir, é como un máis un, dous. sí, Entón, claro, que esté obvio quen foi aí o que está. fixo algo. Ujú. Efectivamente, xa tes aí, pois eu que sei, un anaco da fotografía xa lle estás vendo a cara, sabes? É como, vale, non hai que deducir nada, é esta persoa que estivo aquí, Ujú. ou mirou a cámara de vídeo, esta persoa estaba aquí, e o que averiguas o mellor son os motivos. Ajá. Entón pode ser un pouco o misterio, non? Sempre penso que o que pasa cas partidas de investigación é eso, que se confunde un pouco o que é explorar e recolectar pistas, Ujú. o que é descubrir un misterio, e o que é propiamente investigar, que ten esa parte de deducción. Entón, a miña recomendación é que comece polo sinxelo,
que facer un pouco a exploración. Sí. Ir practicando primeiro con vamos deixar as pistas, ver como as colocamos, de facer algo que sexa un poquinho aberto, porque ao final se carrileas moito, a xente xa nota como que ai, me levas por aquí, no? Intentar que as pistas podan moverse. Ajá. Que non só estén nun sitio, senón pois vale, pois a pista de quen estivo na escena do crimen me pode dar unha persona a que lle fagas preguntas, me pode dar a cámara de vídeo que porque hai un banco enfrente e xusto vou ali a mirala, non sei, que como que haya varias opcións que a xente pense que realmente está encontrando a pista. Xa. Sí, porque iso, de feito, hai algún que outro módulo que, ainda módulos famosos ou aventuras famosas que non o fan, como esta pista está aquí, eu lembro estar suando dicindo como es levo se non les apetece ir para acá, que non sexa que vos estou empurrando a recoller esta pista. Así que sí que... Claro, desde a visión de escribila, eu estou comentando, porque logo desde a visión de dirixila a veces pasa que tamén pensamos que temos que darlle todas as pistas á mesa. E ás veces non hai que dalas todas. Eu sempre digo, vos queredes xogar a investigar de verdade ou a descubrir o misterio? Porque se queredes xogar a investigar de verdade, un pouco investigar, o mellor a perder, é dicir, o mellor non recolledes todas as pistas, o mellor a deducción que facedes non é a correcta, o mellor o final é un final agridulce no que o asasino escapa, ou pensades que descubrides a pista e non é a de verdade, sabes? É un pouco tamén ás veces falar ca mesa de se realmente queremos xogar a descubrir quen é o que hai e como se pasou, ou se queremos arriscarnos a ver se chegamos á deducción correcta. E ti crees que pódese falar coa mesa previo a aventura sen dar moito spoiler neste sentido? Sí, eu penso que sí, porque é un pouco como, non sei, como cando planteas unha aventura de Cthulhu, non? Sabes que vas a perder. A morrer? A perder, exacto. Se non morres, quedas un pouco palá, sí. como se morreses, a perder a personaxe. Entón é queredes xogar a perder a partida de investigación? Comillas, perder, porque xa sabemos que estamos falando de rol. Entón non é tanto desvelar os segredos que hai, facer spoilers, senón a intencionalidade que temos. Porque a min pásame que hai moitos sistemas que pecan hoxe en día, para min, como me gusta xogar, de dar en exceso as pistas e non teño que facer traballo de deducción. Xa. Entón, eu non estou xogando unha partida de investigación, eu estou xogando unha partida de exploración. Vou ao punto A, gasto un punto que teño aquí, entón dasme a información de gratis, que ademais é unha información que me vas a dar ata o final, porque senón teño que deducir, e o que xogo pretende que avance sempre a narrativa, e se o xogador non deduce, non avanza a narrativa polo camiño. Entón é un pouco eso. Eu penso que a veces hai que falalo tamén ca mesa, que nos apetece xogar. A veces eu xoguei partidas de investigación sendo unha persoa que xoga moita investigación, na que chega un momento que eu decía, non sei, que teño que facer, estou perdidísima. Teño esta pista, pero non sei por onde temos que ir. Sabes que xogaches cool conmigo, a veces era como, pois agora xa non sei cal é o seguinte paso. Sí, no, hai un puntito de frustración que pode, bueno, bloquear un pouco ou perder a motivación do grupo. Ti que faz nesa situación, o que recomendarías facer? Eu penso que o metarrol é o mellor amigo das partidas de investigación. Vale. Sí, porque se vas a atascar, pois ao final vas a desmotivar a xente que está xogando, e máis seguro que a partida morra. Entón, pois, ás veces un pouco de metarrol de, pois, intúes polas pistas que tes que pode ser que a persoa que está detrás disto sexa fulanito, menganito ou pascual. Vale, como tomar asencia por un xogador ou para... Sí. Bueno, que hai sistemas que o fan, ¿no? Porque tú lo estado de idea que un pouco ese rollo, ¿no? Sí, hai moitos sistemas que teñen eso. Tamén tes en eSystem o que tes así como unha moeda para cambiar por un recordo, non sei moi ben. Creo que hai algúns sistemas que tamén podes como crear ti a narrativa para
saber quen fixo algunha cousa que te desvela. Entón, pois xogar un pouco por aí, non? Ao final, penso que se peca moito tamén nas partidas de investigación de, aínda que pareza mentira, facer un máster versus xogador. Porque parece que non lle podes dar máis pistas das que deberían, ou parece que non lles podes axudar, porque entón non están eles solucionando a investigación. Xa, sí. Vale, se non queren, sí, pero se realmente tes un xogador, unha xogadora en mesa que di que a min dame cousa sentirme tonta e non saber deducir a pista, pois mira, ti queres xogar a exploración, non pasa nada. A ti douchas pistas, porque o que sabe a túa personaxe, as habilidades de deducción que ten a túa personaxe non son as mesmas que tes ti. Sí, a verdade é que aí o salto da persoaxe a xogadora pois que non ten por que ser tamén tan ni tan curtido ni tan nada, que aí tamén está o rollo de ponerse perdón, nesa pel. Ademais, crees que pasa como un pouco... Eu, por exemplo, fixen varias escape room na miña vida, entón xa chega un momento que máis ou menos vas enlazando pois deste tipo de puzzle e tal. Crees que eso pasa tamén nas partidas de investigación? Sí, porque ao final a metodoloxía que se usa para descubrir o que hai detrás dun caso é sempre a mesma. Recolectar as pistas, contrastalas, quitar as que non valen, cando o imposible se descarta, queda o improbable que soe ser o que sucede. Entón, a metodoloxía é sempre a mesma. Cando xogas con gente que leva moito tempo xogando partidas de investigación, é moi difícil sorprenderlos. Sí. Me supoño que, bueno, pois a experiencia tamén... Ese son persoas que dirixen partidas habitualmente, xa teñen como o doble toque de director, ti estás pretendendo levarme por aquí. Ben. Pensando como no... imagino, ti decides, bueno, é de exploración ou de investigación. Primeiro paso feito. Pensas nas pistas, máis ou menos o que te va a levar, bueno, pois no escenario como as distribuiría, diciendo o que dis, que estean accesibles, se son importantes ou se son esenciais en distintos sitios. Como organizarías, digamos, o guión da aventura para, o sea, tes que, non sei, pensar, ponerte na historia como foi o suceso cando o que ocurre, logo ir como cortando nanacos, ou como planteas pois eso, a estrutura de como facer que a investigación en sí sexa tamén interesante, que non sexa todo como a sigue a B, sigue a C, salvo que o quedas. Eu penso que non hai que esquecer que as personaxes son as protagonistas da historia, que é algo que se peca moito cando facemos partidas de investigación. Pensamos que o caso a resolver, xa sexa o asesinato, o roubo, é o protagonista da historia. Estamos xogando a rol, non é unha película. O protagonista da historia ten que ser os xogadores, xogadoras e os seus personaxes. Entón, para min a estructura sempre é unha presentación das personaxes, algún suceso importante da súa vida, logo esos sucesos hilalos co caso que estea, da igual o que sexa, se é un roubo, pois ao mellor está implicado un familiar ou acusan un familiar, ou resulta que aparece a xoia, o cadro, o que sexa, na casa dun dos personaxes e ten que averiguar por qué. É como que o primeiro paso da estrutura dunha partida de investigación é coller os personaxes e poñelos no meollo. É dicir, estades implicados sí ou sí. Porque o fai máis interesante, non? É porque senón non teñen motivación, e chega un punto en que están xogando por xogar. É dicir, a min cando fan unha partida de investigación se chego ao punto como xogadora de por que estou seguindo esta pista? O sea, por que estou facendo isto? Estou arriscando a vida. Estou aquí metida sabes, esa cousa de, bueno, porque vemos xogar o rol, non? E damoslle a facilidade a persoa que está dirixindo a decir, vouche comprar a historia, pero non ten nada que ver comigo. Entón, para min a primeira estrutura é e logo
sigo facendo como unha literatura, o sea, un desenlace, un nudo, un desenlace, a estrutura segue sendo un pouco a mesma. Penso que durante o nudo o que hai que facer é darlle a opción ás pistas, meter algún entramado entre os propios personaxes as personaxes, que non todo xire só na investigación, porque termina sendo un pouco como vale, pois vamos de punto A a punto B a punto C, Ajá. recollemos as pistas, nos xuntamos e falamos. A ver, se pode haber algo de chicha de, bueno, pois Sí, de o implicación mellor das persoas. Sí, supoño que tamén se dende o primeiro momento teñen esa implicación no seu trasfondo con misterio, pois eso tamén o favoreces, non? sí, e ademais que eu recordo unha experiencia que a verdade me impactou moito, que cando fiz unha partida de Blacksat pedinlle aos xogadores que me fixeran as fichas. Ujú. E lle dicen, dádeme un poquinho de trasfondo porque así coñezo as personaxes, as podo meter na historia, o que estamos falando, ¿no? Para que vos implicades e tal. E hubo unha persoa que me pasou como un párrafo solo, era moi escueto. O lin e lle dicen, mira, está moi ben, pero claro, gustaríame que me comentases un poquinho máis persoas importantes da súa vida, que aspira a ser ou que lle gustaría ser, que medos ten. E claro, cando lle preguntei eso, o xogador viu de volta e díxome, boa, es que a verdade é que nunca o facía porque sempre que lles daba estas cousas aos máster non as metían na partida. Ujú. E claro, para Xa. mí eso é un error abismal e pasa moito cando se escribe aventuras que non se dan a veces os ganchos para atrapar as personaxes para que sigan os cauces da investigación. Entón, Ujú. tamén por aí hai que pensalo un pouquiño. As partidas de investigación penso que son as que teñen maior preparación previa, Ujú. co cal hai que telo en conta tamén. E que ás veces metemos a pata, a primeira eu, e temos que correxir. Damos unha pista mal, Ah, nos contradecimos con algunha sí, información porque ese nos é esquecemos. o meu terror dirixindo algunha partida de investigación de, vale, como teño a visión completa do que pasou, se me va a escapar isto, va a ser isto non era coñecido polo grupo. E aí que fas? Pois hai dúas opcións. Unha é terminar a partida, pensar se podes arranxalo. Outra é directamente no momento de decir, mirade, non, equivoqueime, vamos borralo, vamos facer un poquinho aquí de metarrol como que non pasou nunca e Episodio de seguimos para amnesia adiante. colectiva e xa está. E seguimos xogando, foi un erro mío. Fixen a min pasaronme as dúas cousas. Ujú. Unha destas de seguir para adiante e decir non pasa nada, ninguén se enterou, e outra que foi como non, isto non se pode arreglar, non ten arranxo, vamos a volver para atrás, rebobinamos e seguimos desde aquí. Bueno, ao final, pois son experiencias que tamén se aprende, ¿no? Delas. É que todos temos un mal día, o sea, Mm. chegas de traballar, estás cansa, tes a cabeza frita, ao mellor a xente que está na mesa fai algo co que non contabas para nada e tes que improvisar no momento e non sae ben. Ujú. Claro, é que as aventuras de investigación escritas están moi ben porque tes todo o tempo do mundo, as películas tamén están moi ben porque tes todo Sí. o tempo do mundo, pero no rol estás improvisando porque todo o rato a mesa está cambiando un pouco o guión que tes enriba. Dixeches antes, bueno, o Metarror é como o mellor amigo da investigación. E que pasa nos casos no que hai trasfondos segredos e cousas así? Bueno, pois aí queda un pouco na man das persoas que xogan o de compartir ou non, non? Sí, tamén o mesmo que o de ir a deducción nosa ou que se xa exploración. Hai xente que disfruta moitísimo sabendo o segredo de outra persona e xogando a buscar ese segredo. En plan, pois eu que sei, matei a túa irmá. Ujú. E ti o sabes. Entón, facemos como que os nosos personaxes non, pero nós o sabemos, estamos todo o rato buscando esa escena na que encontremos a pista para apuntarte ca pistola a cara e decir, vouche pegar un tiro.
hai xente que disfruta moitísimo. E hai xente que di, non, eu prefiro que non saber nada e que a sorpresa sea durante a partida, porque a reacción quero improvisala, que creo que saia máis natural. Entón son dous maneiras diferentes de disfrutar. Ao final hai que preguntarlle a mesa. A min gústame que o máster ou a máster me sorprenda, que a historia teña algo que me sorprenda, pero sí que me gusta que os lazos co resto dos xogadores, aínda que hai un secreto, hai algo compartido. Porque, claro, nunha partida tanto de investigación, se xa tes que resolver o caso, moitas veces non vas resolver os segredos dos outros personaxes, porque senón, bueno, a non ser que se son unha campaña que teñas todo o tempo do mundo, pero soe ser máis complicado. O sea, que ti priorizas a relación, ou como se va desenvolvendo a relación entre os persoaxes antes que o resolver o misterio, porque... Sí. Sí, para mí o misterio é algo secundario sempre. Pero eso é a miña maneira de disfrutar o rol. Eu sempre o que busco cando fago unha partida é a implicación emocional que teñen os personaxes co que lles vaya a suceder. Entón, claro, o que busco é que a xente, incluso nas partidas de investigación, teñan cousas, segredos, conflictos entre eles que teñan que resolver mentras ao mesmo tempo están resolvendo un caso de investigación. Non sei, en series como Dexter, non? Que iban os dous e tiñan ese rifirrafe ao principio, pero logo se gustaban e tal. A min ese rollito de que os personaxes teñan aí as súas cousas me mola, me parece divertido. Sí, claro, supoño que é máis sinxelo facer en aventuras que son un poquinho máis longas que unha sesión, pero aínda nunha sesión quizáis se pode establecer dende o principio, non? Sí. Ao mellor non se pode explorar tanto como gustaría, pero sí que podería ser. Ao mellor simplemente pois a persoa que, imagínate un caso de asesinato, pois a persoa que matan é a muller de un dos personaxes e amante de outro dos personaxes. Xa tedes aí un conflicto, é dicir, chegades aí de repente ti porque estabas con esta persoa se eu son... Sí. Hai moitas veces que nas aventuras de investigación parte do que fai que sexa interesante ou fai que sexa máis ameno, supoño que é o ritmo, ¿no? Estou falando de dirixir porque quizáis isto pois na escritura de unha aventura queda un pouco máis difícil de aplicar, pero como pensas que se pode manter pois eso, que o ritmo da investigación non sexa pois axeitado, porque non ten por que ser rápido ou lento, dependerá, supoño, da... Creo que hoxe en día, grazas a sistemas como os Forge in the Dark, o tema dos reloxos pode ser moi interesante, de que haya eventos que se activen pasadas ou certo tempo ou certas circunstancias. Penso que lle dan vida, dinamizan as partidas de investigación, porque se de repente vale, levamos a partida de hoxe fomos investigar un sitio, atopamos estas pistas, a partida da seguinte fomos investigar outro sitio, encontramos estas pistas, é un pouco que falábamos, é exploración. Entón, se de repente se activa cando ti vas a outro sitio no que estiveches antes, pois chama a policía porque han desvalisado o piso eso de sospeitosos, pois hai un suceso que non esperabas que xa está activando un pouco o ritmo da trama. E o que penso é que é moi importante se a mesa se atasca, é dicir, se ves que non hai evolución, que están perdidos, que non hai manera de que sucedan cosas, que se active un evento que sexa independente a mesa. Ter uns cantos eventos, pois eu que sei, unha bomba lapa nun coche, de repente a un dos un evento notable, ¿no? Algo que disruptivo, vale, ben. Pois. Sí, ten que ser algo que chame a atención, ten que ser algo importante, algo que ha pasado esto, temos que ver un robo, unha carta de amenaza, unha visita á policía porque o policía corrupto.
Ujú, Se é paranormal, pois un pesadelo, sabes, que xa algo que digas, vale, pois non estábamos topando nada e agora isto de aquí hai que investigalo tamén. ujú. E se abre un novo arco de investigación que logo habería que enlazar co principal Sí. e que peche de algunha maneira. Ujú. Ah, pois mira, esa me apunto, porque sí que ás veces teño un pouco esa sensación que non sei se é real ou non a experimentado o resto da mesa, pero sí de quizáis isto se está ralentizando e non sei como darlle vidilla. Bomba, e punto. Eu é que como fan de Black Sat fai moito eso, de repente como investigación está calmado, non pasa nada, de repente suceso de aparece personaxe morto. Carta de se sigues investigando vas a acabar mal. Tiro dende tiro dende outro piso a habitación onde está alguén no hospital. Tú imagínate, acaban de darche unha paliza porque estabas facendo parvo de, típica cousa absurda de vou emborracharme o bar, danche unha paliza, acabas no hospital e de repente cando vai o policía de turno a facerte as preguntas, peganlle un tiro, morre o policía na habitación do hospital. Sí, bien agarrado, ven. Xa está, máis vale que corras e que investigues. Sí, sí, sí. E ademais sospeitoso, mira. Pois, a ver, falaches de Blacksad, sei que é un dos teus sistemas estrela, non sei se o sistema estrela, pero cales son as túas recomendacións en canto a sistemas para partidas de investigación? A verdade é que eu como teño Blacksat non utilizo moitos. A min gustame Blacksat, pero hai xente que está moi contenta con Ganso. Para min é un destos que dá moitas pistas e quita un pouco a parte da deducción, Ujú. pero se é o que buscas, pois mira, tamén está ben. E logo claro, depende de como queras xogar. Se queres xogar con tiradas que a persoa que está dirixindo te diga información, máis tipo exploración vale calquera, non? Un pouco, Sí. podes xogar investigación con un sistema de 20, podes xogar investigación con un DC, non sei, eu xogado partidas de investigación con Dungeons and Dragons e con Aquelarre, que moitas Ujú. veces Aquelarre tamén ten ese punto Sí. de investigar, ou con Cult, que é un PBTA. Entón, a min gústame Blacksat, gústame Cult se queres algo así máis sobrenatural, Ujú. e logo é certo que se é un pouco investigación con terror, algo pois Fragmentos gústame moito porque ten como medidor de tensión que xa fai un pouco dos eventos que decíamos, como tes o medidor xa che marca cando está decaíndo Ah, para que soltes ese... un pouco a tensión. Ujú. Ah, pois as que xoguei de fragmentos creo que non usamos eso, pero sí que a forma de que mecánicamente te sirva de guía eso, pois está É interesante. un recordatorio. Sempre Ujú. digo, o sea, é unha mecánica que está aí e moita xente di, pero que non fai falta. Non fai falta. A maioría da xente que dirixe ese tipo de aventuras xa ten interiorizado o dos tempos, non, de facer un pouco montaña rusa. Pero ao final, se o tes aí, é un recordatorio tamén de Ujú. como reloxes. Hai moita xente que os reloxes xa o fai de maneira natural, e como, bueno, levades 2 días na aventura sen que pase nada, pois vou a activar un evento. Sí. Pero hai xente que precisa deses recordatorios. Ujú. Aparte do sistema, que ambientacións crees que poden, bueno, non sei, supoño que calquera ambientación pode servir para unha premisa dunha investigación, pero que ambientacións son as que a ti te resultan máis suxerentes para este tipo de aventuras? Claro, vou decir, sí, calquera ambientación vale, pero que nos interesa? Porque ao final non é o mesmo ter un ordenador, un teléfono móvil, que haya Claro, huellas dactilares, que quero decir, a investigación moderna é moi diferente á investigación clásica. sí, iso sí. Se queres un rollito máis Colombo, detective privado, pois sempre mellor irse aos anos 40, anos 20, ese clásico gabardina, tíos duros. Se queres facer algo así máis rollo hacker moderno, vamos a estar na intranet oscura que non está ninguén, pois é diferente, é un pouco máis, eu miro como Minority Report,
ou irse a eso, incluso Sin City, ¿no? Que hay de superhéroes un poquillo investigación y tal. Sí, que un poco así como noir, pero con Sí. poderes, noir chetado. Neo-noir superhéroes. Sí, sí, sí. Eu son Em, moi amante do noir, así que sí, bueno, noir, que ao Hardboiled. final, non sei, creo que ten aí como... Creo que hai moita cultura de cine, ¿no? Que se absorbe dende pequeno e aí está como para... A mí tamén me suxire máis eso. Porque tamén penso que as que son... o perigo de usar a tecnoloxía actual é que como pode ser todo, como, bueno, pues igual non estou preparado para que se poda facer todo porque entonces me revienta o que se pode hacer, pero Sí. te podes flipar máis tamén. Sí, tamén logo pode pasar un pouco como eu xogara un sistema, xa non me acordo como era, pero a cuestión era que era rollo Cyberpunk, pero solo podías acceder a tecnoloxía se te conectabas directamente á red porque había petado, entón sempre podes pôr un pouco de límites e que haya que arriscarse para acceder a tecnoloxía, que non sexa sin selo. O importante é non regalar as pistas, é dicir, que haya algunha complicación, se podes hackear o mellor, pois tes o FBI ou a CIA ou que sexa detrás Sí. e te poden rastrear. Como antes falamos de, bueno, que se pode xogar para perder tamén, nese caso, bueno, falando de finais satisfactorios para a mesa, pode ser que o final satisfactorio sea resolver o misterio, pode ser que o final de resolver o misterio sexa amargo ou non, pero bueno, eso xa depende da historia en sí. Pero que se te ocurre para, bueno, pois en caso de eso, de xogar simplemente por desenvolver a investigación, que caramelo se te ocurre que se poden ofrecer a mesa como eso, como un final guai? É que eu non son adiviña, é algo que teño sempre moi claro nas partidas e moitas veces o que fago é preguntarlle a xente como queren cerrar as súas personaxes. Ajá. Va, bueno, ben. É unha maneira, é algo moi personal que eu teño e gústame cerrar así. A verá a que non lle guste, igual a persoa da mesa di, pois mira, cerrei eu e prefería que me contases ti o que pasaba, pero as veces que o probei a xente quedaba contenta. Só pechar, pois así, non? Un pouco como, bueno, pois vamos á cena final, que estaría facendo a túa personaxe no momento que ti queiras, na situación que ti queiras. Entón, se pon o personaxe e hai penesotas, eu os interpreto porque o mellor, pois quero ter unha cita de despedida, café en fatal, mirarnos os ollos e decir que non nos volvemos ver nunca. Pois esa é a escena final. Pero ao final estou dándoche o que ti queres porque claro, eu non estou na túa cabeza, igual penso o que ti queres é ter unha reunión co teu fillo e ti dis ao fillo a min dame igual nesta partida, eu que sabes? Sí. Só preguntar se a persoa me di, pois non sei, non se me ocurre nada, entón sí, xa poño eu un final enriba da mesa porque tampouco teño problema con elo. Pero a verdade é que a mí tamén me gusta. Cando estamos pechando unha personaxe que non collan a esencia da personaxe para contarme o final, se non me digan e onde está a túa personaxe despois de resolver o caso ou como lle afectou a situación? Sí, aí facer un epílogo que implique tamén, pois eso, a emoción da persoa que xoga. Que fas se a mesa son demasiado listos e demasiado listas e resolven demasiado cedo na aventura? Aplaudirlle. E xogar outra partida de outra cousa? E xogar outra partida. É que pode pasar, quero decir, penso que é un error non premiar a intelixencia da mesa. Creo que eu cometino tamén, é dicir, unha é sabia porque antes foi pendexa. O de, ai non, pois entón o asasino non é ese, vou facer que sexa outra persoa. E claro, logo non queda tan creíble porque todas as pistas iban para ese lado e faz unha cousa aí que a xente di, pois non me ten sentido, e logo ti dis, pois igual non tiña moito sentido, o que pasa que quería que
que É que fose espectacular. o da coherencia supoño que en todos os xéneros é importante, pero aquí é que se pode quedar como, bueno. Sí, sobre todo as incongruencias, porque mellor non queda moi coherente, pero como hai cousas que se contradigan, entón xa aí sí que a cagaches moi forte. Ujú. Porque a veces a trampa é tampouco pasarse de sobreinformar. Canto máis sobreinformas, máis posibilidades de que Hai de sexas cagarla. incoherente en algún momento. Sí, iso é verdade. Sí, e tamén pasa que se a xente que xoga se fai personaxes que están como moi grandes e non podes meter un pouco man en plan de teñen que ter algúns defectos, vale? Non pode ser investigadores super expertos que todo resolvan, teñen que tener algunha cousiña por aí, algunha complicación que os faga falibles, porque senón tamén coas tiradas coa propia coherencia do personaxe sería un pouco complicadete. Sí, tanto para ir demasiado ben como para ir demasiado mal, que van nos dos sentidos. Pero eso, se a xente resolve o caso, pois resolve o caso e logo pois podes porlle un caso secundario ou facer pois as consecuencias de haber resolto o caso, pois mira, o fixestes tan rápido, vamos a ver que fan as vosas personaxes, agora quedan para tomar un algo despois, se odian, se acusan de cousas. Sí, sí, sí. Vale, voy neste momento antes de que me esqueza, porque non sei se lembras da última vez que falamos aquí en Esbardallando, temos a pregunta de traición que fixo alguén que foi entrevistado antes e ti tes a oportunidade de preguntar algo para a seguinte persoa. Entón, Vale. no teu caso están bastante relacionados co terror, porque, bueno, pois Ajá. o último programa de Esbardallando era coa temática de Samaín e demais. Tes dúas preguntas, o sinto, eran dúas persoas. Así que... Vale. Entón, a primeira pregunta é cal foi o momento dunha partida de terror, suponse, no que sentiches inquedanza de verdade, arrepío, terror de verdade. No, igual nunca te pasou. Máis que terror a impotencia, creo que en algunha partida de Cool había sucesos nos que a miña personaxe estaba totalmente indefensa, que non podía fuxir de ninguna maneira. E sí que é aterradora a sensación de van facer comigo que queiran porque non hai maneira de loitar con isto. Sí, é arrepiante esa sensación. Sí, bueno, tamén porque é como máis realista, ¿no? Sí. De indefensión. Esta é, bueno, pois do outro lado, sendo narradora, cal foi o momento, bueno, ainda que non sei se ti dirixiches moito terror, gustache dirixir algo. Pero bueno, ainda que non sexa narrando terror, que disfrutaches máis como perpetradora, como a que causa o terror. Ai, pois mira, recordo unha partida da novia de Barba Azul na que estaba narrando como unha persona estaba bueno, trigger warning, problemas alimenticios e guarrerías varias. Era como que estaba pintando un cuadro non sei, era unha sensación extraña e non sentía que tiña que comer a pintura do cuadro, entón comía a pintura do cuadro e vomitaba e volvía a comer a pintura do cuadro co vómito e volvía a comer, era como un TCA, un problema, era levar a bulimia a algo como moi tenso dunha situación dun entorno hostil nunha habitación que todo como que levaba a non poder sair de aí nese ciclo. A verdade é que recordo que a xogadora que estaba nese momento estaba así como con Tío, estou facendo ben. Bueno, sí, funciona. Moi ben. E que pregunta deixarías para a seguinte persoa que sexa a nosa víctima? Pois lle preguntaría que suceso, caso
ou cousa lle molaría xogar a investigar. Ti buscas, como decir, inspiración nos sucesos reais ou demasiado Moito. triste para incorporar moito? Moito. Penso que a realidade supera a ficción moitas veces. Sí, por eso ás veces é Moito. moito máis escalofriante e non se le pode ocurrir a ninguén. Sí, gústame que a ver, tamén logo é fácil meterlle unha capa de fantasía por riba, non? Pero hai os típicos casos de señora que se facía pasar por outra persoa e rouboulle os cartos ao banco de non sei que, asaltadores, que na vida real hai cada caso máis curioso que sí, que se... Sí, aínda non só xa de curiosidade, sino de... Pois eu últimamente, por exemplo, me aficionei a podcast destos de True Crime e dis, madre mía, a Está moi de xente moda. está moi tola e menos mal que non sei que están moi lonxe porque isto nunha partida de rol aínda me daría cosica. Sí. As notas, As titipistas. notas de detective. Sí. Bueno, esa é unha boa pregunta. Como Apuntade nas partidas de investigación, apuntade a morte. Sí, claro, pero como se fai? Porque eu son unha persoa horrible para tomar notas, bueno, xogando aínda, pero cando estou dirixindo, nada, confío só na miña memoria e así me va. De que forma levas a, bueno, pues a conta de o que ocorre nas investigacións para non caer nesas incongruencias que son tan perigosas? Eu, a ver, como directora xoga, levo como a miña aventura, que habitualmente é un organigrama, vale? Sabedes como son os típicos tablóns das pelis de investigación que O teñen meme as cousas? que teñen os fíos entre elas. Sí, os fíos. Pois é un pouco parecido, pero moito máis rudimentario porque non teño tempo para facelo, pero sí, están ligados os personaxes, o caso, as relacións que teñen. Entón, intento sempre que nun folio estén as cousas que non poden contradecirse. Danger. Importantes. Exacto. Como neste folio de aquí que podo consultar en calquer momento dunha ollada e se ve todo grande, está o que non se pode contradecir. E logo sí que teño pois algunha anotación do que vai facendo os xogadores e máis. Pero tamén xogo moito a que sexa a propia mesa que apunte as súas cousas. Porque se ti o esqueces, eu o digo de outra maneira, non estou xerando unha incongruencia. Claro, non sabes se estás revelando máis na nota que o que pasou, o que dixeches no momento e que, bueno, pois que tamén a interpretación dos xogadores e as xogadoras é diferente. E sobre todo que lles parece importante, porque o mellor a min como directora estou dicindo, acabo de escribirche o diario do crime, está claro que te vas a fixar na huella que hai no chan, na lámpara que estaba movida, e de repente a persoa se fixan que leva unha camisa de palmeriñas. Que sí, non ten nada importante. Como, seguro que eso é importante. Eso, se o dis... Seguro que a comprou nunha tenda específica porque esa roupa aquí non se fai. Se o dixo foi por algo. Sí, a verdade é que eso é un tema de, bueno, entón, isto é truco para máster. Se a xente leva as súas notas por eso do metarrol e se poñen en común nun sitio, ti podes ver o que lle está parecendo interesante a mesa. Entón podes tamén reconstruir un pouquiño as pistas que das polas que eles van recolectando. Porque, claro, ao mellor a min gústame investigar pois, que sei, se ten moratón, se ten cousas físicas, cando é algo físico é porque pasional. Claro, igual a min o que me gusta é que o caso teña algo de pasional. Entón, se vou sempre tirando por seguro que tiña un amante, seguro que tiña non sei que, estou dando un pouco de pistas como xogadora de realmente tamén o que me apetece investigar a mí. Se por outro lado estou en plan de é que levamos un reloxo super caro
os zapatos eran de non sei que, pois ao mellor apetéceme investigar un pouco polo tema máis da moi, da plata, da alta sociedade ou do que sexa, non? Entón, a veces aí ler un pouquiño a intención das notas que toma a propia mesa é interesante. E así tamén están eles traballando, que é moi fácil logo decir, ai, máster, a miña personaxe seguro que se acordaba. Sí, se acordaba, pero bueno, tamén hai que traballar un pouquiño que non me pasara eu uso o traballo. Sí, bueno, claro, está iso, está tamén os coñecementos que traen nos personaxes para a mesa, pero sí, o de facer que xogue todo o mundo, que non sexa só unha cosa de cada un, pareceme interesante tamén. Pois moi ben, entón, resumindo, cales serían os top, non sei, 3, 4 consellos que darías para futuras direccións de xogo de investigación? Apuntade? Vale, pois o top é que a mesa fale e que se vexa que está na mesma páxina, é dicir, queremos xogar exploración, descubrir misterios e recolectar pistas, ou investigación nas que podemos deducirnos das pistas e ao mellor non chegamos á conclusión boa. Sí. Vale, segundo paso, o de top arriba, sería as personaxes siguen sendo as protagonistas da historia. O caso é unha excusa para que as personaxes teñan unha evolución dentro da historia. E o terceiro é non teñades medo de aplicar un pouco de metarrol, non vou a decir todo metarrol, pero sí de compartir esas pistas, de falar un pouco que vos apetece xogar, se os apetece que ao mellor haxa unha escena na que vayan investigar xuntos, aínda que non encontre pista, para pois falar crear vínculos ás personaxes, porque sempre é máis interesante crear vínculos e que logo algunha das personaxes este en risco. Ese sería para min o top 3. E logo xa o anexo o consello, non teñas medo a fracasar, non teñas medo a ter que rebobinar en algún momento e decir, mira, equivoqueime nesta pista, vamos para atrás. Sí, bueno, que ademais isto é vicio para pasalo ben, agobiarse por iso. Cousa moi importante é que ás veces somos moi exixentes nas partidas de investigación de rol e logo ves outros produtos audiovisuales que teñen uns ocos de guión, unhas incongruencias e unhas cousas que te dis non hai quen o colla por realismo ningún, están catalogados como o culmen do cine de investigación. Baixemos un poquinho o nivel de exixencia, Sí. Sí. Pois moi ben, cal é a túa próxima partida de investigación? Que tes programado ou non tes nada no radar? Pois, de momento, como estou aí traballando estudiando, non tiña pensado nada de investigación, porque es que a investigación leva moito tempo. Sí. E hai que ter a cabeciña así como moi no sitio. Si ben é certo que estou xogando Pasión das Pasións e se han matado a alguén. Bueno. Así que igual hai algo que investigar por aí, pero non unha partida de investigación seria, como diríamos. E tes alguna en mente así de no futuro gustaríame, non fai falla que o reveles, pero de ter alguna idea rascando no fondo da cabeza? Pois, a ver, sí, escribín unha aventura do ensortijado caso Williams para Dama de Corazones e hai unha segunda parte que sería el ensangrentado caso Williams, en la que sería pues investigar el asesinato dun dos Penesota. O sea, como a secuela. Sí. Sí, existiría a opción de partida de investigación, máis de investigación, porque a primeira era un pouco unha excusa do caso de investigación para que a xente se romancease mutuamente, pero neste caso sí que habería unha investigación seria porque as persoas estarían acusadas de poder ser as asasinas. Moi ben. Pois ten boa pinta, así que nada, no futuro, cando esteas máis libre de todo, seguro que nos chega. Cando vayas sacando os proxectos que quedan aí, esta pila de proxectos.
Ben, ben. Pois nada, pola miña parte, nada máis que agradecerte de novo ser a nosa víctima, por moitas veces máis. Agardo que o pasarás ben. Moi ben. Eu encantada sempre de falar de rol e moi agustiño aquí falando contigo, Zupe. Pois nada, e a toda a xentiña que está vendo o vídeo, moitas grazas por vir a escoitarnos esbardallar un anaquiño. Vémonos pronto. Chao. Chao.